Nós, evidentemente, queremos que trascenda a nosa opinión a algo que parece que pretende a Comisión, polo escrito que nos enviou a nosa Presidenta do Parlamento, que é un pouco intentar reducir o debate se o tema das fusións foi adecuado ou non, ou as cantidades multimillonarias que levaron os directivos, os anteriores directivos das Caixas. Evidentemente, nós eso queremos debatilo, as cantidades que levaron os anteriores directivos da Caixa en concepto de indemnización parecenos unha cousa realmente vergoñenta. A prova deso é que nós denunciamos ese feito na Fiscalía Xeral do Estado e, en función desa denuncia, abriu dilixencias á Audiencia Nacional. Ora queremos que a nosa, canto menos a nosa comparecencia na Comisión, trascenda este feito, porque parecenos que detrás de todo o que é o proceso de endebedamento masivo das caixas de aforros, da súa bancarización e privatización, existen responsabilidades non só de tipo penal, sino responsabilidades políticas claras por parte dos gobernos, tanto español como da Xunta de Galiza, do propio Banco de España e daqueles partidos políticos que eran sustento dese goberno, como é o caso do Partido Popular e do PSOE, que colaboraron abertamente en facer das caixas de aforros pois unhas entidades que financieras máis, que participaban co mesmo criterio no mercado que participaban as entidades privadas, que colaboraron pois nunha política de expansión e de especulación en todo o que foi a burbulla inmobiliaria, que foi o que realmente arrastrou as caixas de aforro galegas a esta situación de endebedamento na que está, non? Por outra banda, a salida que se lle deu a todo eso, tamén por parte dos diferentes gobernos, tanto do PP como do PSOE, foi camiñar cara a bancarización e buscar fórmulas que permitan sanear as caixas con fondos públicos para depois venderlas a precios de saldo ao capital privado, provocando así unha forte concentración do sector financiero español e permitindo que os grandes grupos, os grandes bancos españoles se fagan co negocio das caixas de aforros, non? Bueno, un pouco nós pretendemos, polo tanto, denunciar todas estas responsabilidades políticas que hai detrás do que está a pasar coas caixas de aforros de Galiza e, ao mesmo tempo, tamén facer unha chamada de atención sobre a gravedade do feito, non só pola número de perda de postos de traballo, que evidentemente en sí xa é un feito grave, sino polo que trae detrás de sí, que é todo o que supón desmontar a obra social, todo o que supón, ademais, poñer en peligro pois un tecido productivo que en grande parte tamén se mantiña con o apoio destas propias caixas de aforros. Non hai máis que ver a intencionalidade que hai de que Nova Galicia Banco venda todos os seus activos empresariais que ten en Galiza e, polo tanto, nos plantexamos a necesidade de que se reconduza todo isto pola vía de reivindicar que Nova Galicia Banco se convirta realmente nunha entidade de carácter público, nunha entidade na que a titularidade das accións e, polo tanto, do capital social, da maioría do capital social, estén máis da Xunta de Galiza e que a Xunta de Galiza promova unhas políticas en Nova Galicia Banco favorecedoras do crédito ás pequenas e medianas empresas, ás familias, en definitiva, crear unha entidade de Nova Caixa Galicia, facer de Nova Caixa Galicia unha entidade de carácter público que sirva para apoiar o autogoverno galego e que sirva para apoiar o tecido productivo galego nunha situación de crise económica como a que estamos, non?